Coa primavera, moitos recunchos do municipio vístense de flores e estrean mobiliario. Un exemplo é a remodelación dos elementos verdes e a incorporación destas orixinais macetas na Praza de Santa Ana. Todo este material elaborado a través do aproveitamento de obxectos para darlle un segundo uso e material de refugallo como mobiliario urbano concede un valor engadido e humaniza os espazos urbanos. A idea do equipo de Parques e Xardíns é continuar a introducir novas especies vexetais e deseñar espazos que acheguen a vida e traian a primavera á vila nesta mesma liña. Grazas á política e técnicas levadas a cabo neste senso, Chantada está entre os municipios preseleccionados nun programa promovido entre varias entidades como a Fundación Juana de Vega. Estaría enfocado a avaliar e recoñecer aos municipios que mellor coidan o entorno no que se refire a proxectos de axardinamento ou ornamentación floral e mobiliario urbano en espazos públicos e de xogo.